Champions take the field now. Unify us, make us feel proud. En las calles, muchas manos levantadas, celebrando una fiesta sin descanso. Los países como hermanos. Canta y une tu voz, grita fuerte que te escuche el sol. El partido ya va a comenzar, todos juntos vamos a ganar. Unidos seremos grandes, seremos fuertes, somos un pueblo, bandera de libertad. Que viene, que va, que viene, que va, que viene, que va, que viene, que va. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Kaluya fo Londo, eh kaya fo kaluya nyarabi fo Conakry. Podemos aplaudir incluso, eh? Podemos aplaudir. Un bo día dunha boa mañá, Cristóbal Colón decidiu que uns bos ovos con perixil ía almorzar pero cando abriu o caixón. Winifred, por que non hai perexil? Porque o barco de Gracia aínda non volveu. Pero non me berres. Cala un pouquiño, Winifred, intento pensar. Xa sei, eu mismo irei a Asia por perexil. Farei un camiño máis curto e chegarei. E dito e feito, os reis católicos deron a Colón tres barcos, la Niña, la Pinta e la Santa María. Colón emprendeu a viaxe. Mariñeiros, a bordo! A tripulación de Colón acababa de chegar á illa. A India, a India, chegamos á India! Colón non podía crer o que vía, chegar á India, pero como era un mozo educado, primeiro preguntou. Disculpen un momento, isto é a India? Non, sinto fastidiar un momento, pero isto non é a India. A Colón eses extraños parecíanlle amigables e preguntou a cousa máis intelixente que se lle ocurriu nese momento. Podemos comer algo? Claro, queredes chocolate ou palomitas? Tendes pastéis de tomate? Moitos dos alimentos actuais como palomitas, tomates ou chocolate foron traídos de América. Colón non probara na súa vida eses alimentos e gustáronlle. Mariñeiro, piña! A Colón e aos españois gustáronlle moito as terras que acababan de descubrir e os novos alimentos, así que decidiron quedarse. Guerrero, piña! O rei azteca non confiaba nos españois, pois pensaba que querían conquistar as súas terras e non pensaban poñer. Isto está colonizado, agora eu sou o destas terras. Eu vou conquistar. Sinto moito, pero vostede non é o rei destas terras. Para non peligrarmos, por que non organizades un torneo? Estou de acordo, boa idea, loitaremos. Quen gañe quedarase coas terras. Ao día seguinte, toda a poboación preparouse para o torneo. Os tripulantes de Colón, os guerreiros e aldeáns da zona. Prepárate para perder, non te fagas ilusión. Vamos, señor! Vamos, señor! Vamos, Colón! Vamos, Colón! A partida está de volta. Que comece o torneo! Xa rematou o torneo. Isto está colonizado e eu vou conquistar. E así foi como se descubriu América. Bueno, máis ou menos. Fin. A caída do Imperio Griego. Se olvida en carnaval, carnaval, carnaval.